entrada do xardín, dous xardineiros dispúñanse a pintar de cor vermella as rosas dunha roseira branca que plantaran por equivocación. De súpeto apareceu a raíña, o seu séquito e os dous xardineiros tiráronse ao chan. Alicia quedou para mirando o desfile. Ao pasar diante dela, a raíña enfada. Que son aqueles homes que están no chan? Non o sei, non é asunto meu. Que lle corten a cabeza! Ao ver a Alicia o que a raíña mandaba, meteu os xardineiros nunha maceta. Metedevos na maceta. Alicia uniuse ao cortexo andando ao carón do coello. Cando de súpeto asomou a cabeza ao gato, que ao negarse darlle a man ao rei, este mandouno eliminar. Serás eliminado! Mentres foron a preguntarlle á duquesa que farían.